Pouer Raghiati e Onoia Portus Apostoli seguirán camiando xuntos ato 2025. Xogador e club peñen de ampliar o seu contrato por dúas temporadas máis. Onoia Portus Apostoli está vivindo unha das mellores temporadas da súa historia. O bon nivel que o equipo está amosa sobre o parque pode verse na clasificación e froito do traballo diario, o club e os xogadores que remataban contrato amplían a súa unión. Hai dúas semanas, o Noi anunciou a renovación de Altamirano e agora é a quenda de Pogo e O pecho argentino continuará na disciplina do Portus Apostoli dúas temporadas máis e, ademais, pasa a formar parte a título permanente do Club Noyes tras rematar o contrato co Mallorca Palma Futsal, entidade pola que estaba cedido durante as derradeiras dúas campañas e media. Agustín Ragiati, de 22 anos, chegou a Agustín Mourís en xaneiro do 2021 e dende esa data non deixou de evolucionar e medrar como xogador na súa etapa no primeiro equipo. O argentino foi un piar fundamental no ascenso e agora é un dos xogadores fixos nos esquemas de Marlon Velasco na primeira división. Estes factores tamén foron claves para facerse un oco na selección argentina absoluta, na que é un habitual nos derradeiros compromisos internacionais. O Club Branco confirma que coa continuidade de Power ata o 2025 garántese un despregue de compromiso, garra e entrega sobre a pista, características diferenciadoras do Portus Apostoli. Dende que chegou Agustín Mouris, o Asentino xogou 80 partidos oficiais e marcou 23 goles. Nesta temporada, o Peche Asentino disputou 27 choques nos que firmou 9 goles e 5 asistencias.